Xa está. Xa está. Bos días a todos. Falta Román, que non vai asistir, entón estamos 20. Damos comenzo á sesión extraordinaria deste mes. A sesión extraordinaria, perdón, non deste mes, a sesión extraordinaria do punto de hoxe. Hai un único punto no orde do día, que é o expediente 525.232/22, que trátase da cesión gratuita á Xunta de Galicia dunha parcela municipal ubicada no polígono Lalín 2000 para a actuación dunha base integral de unidades operativas BUO e medios aéreos. Ben, decir que con respecto a este pleno, decir que a xustificación deste pleno extraordinario ven porque a parcela esta de 14.518 metros cuadrados que lle cedemos á Xunta é para montar unha base de helicópteros que foi froito dunha negociación entre o Concello de Lalín e a Xunta de Galicia, a Dirección Xeral de Montes, que no seu momento nos propuxo a posibilidade de que había que instalar unha base de helicópteros a máis importante de Galicia, e que se estábamos interesados. Obviamente, eu dixenlles que sí, que estábamos moi interesados, e inicialmente dixenlle dependendo, obviamente, do que nos exixades. Entón, o que nos exixen era o terreo. Estuveron vendo por varios sitios, entre eles, obviamente, Lalín, e eu dixenlles que o terreno que tiñamos disponible, que podía ser disponible, que era no polígono Lalín 2000. Ali no polígono Lalín 2000 tiñamos, como sabedes, unha zona verde moi amplia, que, obviamente, que a modificación da lei galega pois permite utilizala, poder facer unha modificación e utilizala para usos distintos. Foi a normativa que abarca non só a Lalín, sino a todo Galicia, e que, ao final, o que ven a decir é que se é para un fin como que é aquí, de uso público, como quen dice, pois, inda que sea outra administración, que é posible facelo. Entón, dicirvos como un cuadro de datos para non enrollarme a nivel telegráfico, decir que o destino da parcela é exclusivamente para a base integral de unidades operativas BUO e medios aéreos. A superficie total da parcela ocupada é de 17.207 metros cuadrados, é a suma de 3 parcelas de titularidade municipal, unha que ten 11.300 metros cuadrados, outra que ten 1.800 metros cuadrados e outra que ten 4.030 metros cuadrados. O uso da parcela vai ser dotacional pormenorizado de equipamentos de servicios públicos. A edificabilidade da parcela son 2.274 metros cuadrados, o orzamento previsto para a base de helicópteros é de 3,8 millóns de euros, o orzamento de execución de obras e edificacións é de 2.302.214 euros e a superficie total construída e pechada vai ser de 1.889 metros cuadrados. O espacio construído para as unidades terrestres é de 285 metros cuadrados e os espacios de dependencias de persoal transportado e a tripulación e control é de 255 metros cuadrados. E a superficie total pavimentada para o aire vai ser de 8.436 metros cuadrados. E a superficie total non pavimentada tamén de outros 8.223 metros cuadrados. E a capacidade do heliporto e a zona de estacionamento son 5 aeronaves tipo Bell medio e lixeiro con capacidade para máis de 7 persoas e máis a tripulación. Ben, a idea é que a Xunta de Galicia, unha vez que agora lle facemos a cesión definitiva, que nos dou traballo, porque, como sabedes, houve que facer modificacións urbanísticas, e ao final xuntamos as 3 parcelas nunhas, creemos que van moi ben invertidas nesta base de helicópteros que, como digo, vai ser a máis importante de Galicia e que vai permitir que todos aqueles medios aéreos, os máis fundamentales de Galicia, estén instalados en Lalín. Non vai ser exclusiva para todo Galicia, pero si vai ser, sin dúbida, a máis importante. Teñen xa moi avanzado
o proxecto, pero obviamente aínda non o presentaron. Hai un proxecto dunha construción onde van estar os brigadistas, que é de madeira, é moi acorde co territorio, é moi acorde co medio, e logo hai outra parte de construcións que van para as tripulacións dos helicópteros, que polo visto van a parte do que son as brigadas, e iso, en principio, en canto que nos cedan, que lle cedamos este terreno, xa van pedir a licencia de obra. Eles xa teñen consignación presupostaria no ano deste ano, no ano 23, por lo tanto van a pedir licencia, o que lle demos licencia desde o Concello van a cometer as obras. En principio, no ano deste ano deberían estar rematadas as obras, e o normal é que a base empece a funcionar non nesta campaña, sino na próxima, na campaña do Brao do 24. Como digo, é unha inversión importante, 3,8 millóns de euros, e, sobre todo, tan importante como que se fagan obras en Lalín, é que vai valer para que nos den, para que traiga vida ao pobo. Aí vai haber todos os brigadistas destas aeronaves vivindo ali, e, polo tanto, facendo o gasto. Uns serán de Lalín, outros non. Polo tanto, vai a quedar algo de vida no pobo, e as tripulacións, que obviamente son todas de fora, e que si teñen que estar ali, as que están de guardia, etc. Por lo tanto, calculamos que o impacto sobre Lalín vai ser positivo, e queremos que se lle vai notar. Si ben é certo que non é algo que van a estar todo o ano, porque van a estar unha parte do ano, a outra parte é para... vai haber os reténs, por exemplo, como está funcionando ahora mesmo os que hai, de inverno teñen un helicóptero, e de verao suplementan todo aquilo. Por o dito, eu creo que vale a pena facer esta cesión. A verdade é que nos conseguimos esta base, pero decir que o que lle cedemos vale cartos, o que decimos a Xunta de Galicia vale cartos. Estes 17.000 metros cadrados valen moitos cartos. Eu non quero poñerlle unha valoración, porque senón parece que lle estamos dando cartos á Xunta, pero a superficie ocupada, a superficie total son 17.000 metros, e a superficie son 14.518 metros cuadrados urbanos. Iso significa que nós ali podíamos facer outras cousas, e que non viría mal, pero creemos que vai ben ocupada na base dos helicópteros. Por a miña parte, nada máis, douvos un turno de intervencións, e despois contesto vos ao que estimedes oportuno. Turno para Paco Vilariño? Non. Turno para... non. Turno para vos? Tampouco. Ben, pois entón, moitas gracias. Eso quere decir que estamos de acordo. Vamos proceder á votación. E damoslle aquí. Votamos. Votos emitidos 20, a favor 20, por lo tanto, apróbase por unanimidade. Por a miña parte, moitas gracias. Falábamos da posibilidade do pleno ordinario deste mes, que nos toca o venres, da posibilidade de cambiálo. Falamos cos portavoces. Non, pero digo que imos falar, da posibilidade de cambiálo, ou adiantalo ou atrasalo, e entonces, Maripaz, fala ti cos portavoces a ver se hai posibilidade de chegar a un acordo e adiantámolo ou atrasámolo. Non, eu digo que hai esa posibilidade, non digo de cambiálo. Non se volve en contra, porque temos un acto en Madrid a víspera. Non, pero eu teño tren a mañá, eu teño tren a mañá, chego aquí perfectamente, hai avións. O sea, o que pasa é que, bueno, se non me teño que levantar ás 4 da mañá, mellor. Ben, pois, recordar? O da firma? Eu 30. Non, é 31 que venres. A ver,